sobre o céspede ourensán. As oportunidades de gol sucedéronse a prol dos vermellos sen que ningún dos discípulos de Luís Rodríguez Vaz fosen quen de bater a meta de Raúl. Esta sería a única oportunidade dos de Juan de Ramos ao longo dun encontro que case que se convertiu nun monólogo dos ourensáns. O empate fai que sexan xa 47 os puntos cos que contan na táboa, unha cifra que pode ser suficiente, pero que non contenta especialmente a Luís Rodríguez Vaz. Con 47 non hai problema, é unha lástima. É unha lástima porque este equipo, por lo que ha hecho aquí e fuera, merecía estar peleando casi por la cuarta plaza. E non é unha jactancia, ni unha chulería, ni muchísimo menos. El factor fortuna non nos ha ayudado nada. Seis xornadas restan para o remate da Liga. Os ourensáns xogarán este domingo en Soria e a vindeira semana en Xaén. Pecharán o mes de abril no Couto diante do Xerez, tres rivais que loitan por escapar dos postos de descenso a Segunda División B.